Estamos na Estrada. Acaba de haber un festival fermosísimo. O responsable é este home que temos aquí. Regal Noraboa antes de nada. Medio responsable, porque sin o que teño de arredor non valería para nada. Naturalmente, pero ti eras aí o que tiñas todo o peso do Sí. estrés. Bueno, hai que che dar as grazas por todo que nos fixeches disfrutar. Como son estes acordeóns. E os artistas que viñeron tamén. Iso é parte. Recorda ya a nosa xente que andan digo por aquí. Bueno, estuvo o gran Antonio Barros e Alma, súa señora, estuveron os Cans de Palleiro de Bembrive, de Vigo, estuvo os Alegres de Pontevedra, magnífico grupo, estuvo o gran Pacheco da Tiobegá, estuvo Cristini Crucianelli, que pode decirlo, Estela, acordeonista espectacular de Bulgaria. Espectacular. E nós poñendo a nosa humilde pincelada musical dentro do que podemos facer. Lumen a Lareira, que sigue tendo moitísima saúde este grupo. En castellano, fuego en la ladera. Un salao. Recórdanos como vai ese grupo. Todo o mundo que se queira poñer en contacto contigo. Bueno, que poña lume na lareira e xa se... ou que fale con vos e xa está. Con nós, que funciona de maravilla. Con vos, con nós. Soa de maravilla. Este home vale un montón. Moitísimas gracias. Gracias a vos. Gracias. Juan é xente do redor. Xente do mellor. do mellor. Somos nós.